Carballo Calero, a obra que eu máis destaco sempre del, que é a súa gran historia da literatura galega, non só fai un traballo titánico a hora de fixar os parámetros polos que medir ou polos que analizar a nosa lingua, senón que establece o canon que logo foron seguindo todos os historiadores da nosa literatura ata o día de hoxe. Ese é un dos aspectos que eu, como secretario de Política Lingüística, como lingüista, como estudoso da nosa lingua e da nosa literatura, máis destacaría dele, pero ten moitísimos outros. Un é o do docente incansable, a hora de facer escola, a hora de imprimir o seu magisterio e transmitir os seus moitos coñecementos. E outro tamén é o de creador, evidentemente, o Carballo Calero, novelista, de novelas de referencia na nosa literatura como Escorpio, o Carballo Calero poeta, e o Carballo Calero profesor da Escola de Fingoi e logo primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galegas na Universidade de Santiago. Foi un home que dedicou toda a súa vida ao estudo da lingua e da literatura, aínda nas circunstancias máis difíciles que puido ter a vida del e da súa xeración, que lle tocaron momentos moi complicados. A sublevación do ano 36, a guerra, logo a posguerra, se cabe ainda máis dura, esa forma de vida que tiveron que adoptar el como director do Colexio Fingoi, pero de algún xeito unha figura tan relevante como a del sometido ao ostracismo, non? De quen non estaba do lado dos gañadores, e que el reflicta ademais moi ben nun poema onde nos dá esa visión de non ter feito nada malo e ter que vivir unha vida que el, como digo, os seus contemporáneos non mereceron. E ainda así, seguiu estudando, seguiu traballando xunto con todo aquele equipo de intelectuais da súa época, colaborando con xente como foi Ramón Piñeiro, como foi Filgueira Valverde, como foi Fernando del Riego, como foron todos eles que conservaron, mediante esa unión, o corazón latente do galeguismo e do espírito de ensinar e de transmitir a lingua galega ás xeracións posteriores. En cada momento da súa vida, coa intensidade que puido que lle deixaron, pero sempre con un esforzo tremendo por querer facelo. Seguimos a súa etapa, por exemplo, no Colexio Fingoi, cando ainda a ditadura era moi férrea, pois como se esforza en transmitir os coñecementos do galeguismo ao alumnado do Lugo galeguista e das familias, digamos, das familias de clases medias altas de Lugo, non? Como idea toda unha arquitectura de coñecemento que pudese ser permitido polo réxime vixente nese momento, o mesmo réxime que lo representese, pero transmitir esa ilusión do galeguismo, eses coñecementos da lingua da literatura galega. Logo, xa máis tarde, cando nos últimos anos do franquismo, e xa cando ele accede á primeira cátedra de lingua e literatura galegas, xa aí florece pois o Carballo Calero xa máis catedrático, máis fonte que emana a sabiduría xa desde un lugar evidentemente de privilexio naquele momento, que era unha cátedra na Universidade de Compostela. E logo tamén, como sabe, ser ese home ponte entre, como outros que digo da súa xeración, cara á democracia. Nel non hai o máis mínimo rancor, nel non hai o máis mínimo pretensión de pedir contas a ninguén, entra na era democrática, na etapa democrática, cunha ilusión e cunha normalidade para un home que xa naquele momento tiña unha certa idade, pero, como digo, cheo de proxectos, cheo de ilusións, que logo o levaron por camiños distintos desa xente coa que el tanto colaborara, como podía ser, pois iso, Filgueira, Constantino García, o Instituto de Lingua Galega, a Real Academia Galega. Evidentemente, colle unha vía en canto á normativa distinta dos seus colegas, pero defende moi ben, defende cunha altura de miras, cunha enteireza e cunha legitimidade
pois digna de todo respeto e admiración, e pois culmina a súa etapa vital deixándonos un legado tremendo, unha creación tanto literaria como intelectual moi grande, que aínda hoxe eu creo que está por analizar en moitos dos seus aspectos, a pesar de que biógrafos da súa persoa, como pode ser Xosé María do Barro, a doutora Pilar García Negro, e outros moitos e moitas que están estudan a súa obra, pois que non nos deixa de iluminar en todo momento, non? A súa trayectoria, como digo, e a rica obra que deixou tras del. Un ano das letras galegas, pois que non ten ningún tipo de referencia en anos anteriores, nin ningún tipo de precedente. No mes de maio, todo canto fagamos, ou prácticamente todo canto fagamos, ten que estar vinculado aos medios de difusión digital, ás redes, a todo o que podamos ter en internet, que hoxe en día, afortunadamente, xa son moitas cousas. Dende a Secretaría Xeral de Política Lingüística estamos pensando, sobre todo, na medida en que podamos apoiar todas as actividades no ámbito da docencia, no ámbito da educación, porque é unha das partes importantes que temos que cubrir no mes de xuño, que é o curso natural destas letras galegas dedicadas a Carballo Caldero. Así teremos exposicións, lecturas colectivas, obra del, estudos sobre el, mesmo películas de animación, banda deseñada dedicada a Carballo Calero, pensando sobre todo nas xeracións máis novas en dinamizar o ano Carballo Calero por esta vía, que por outro lado tamén son, como digo, as idades nas que máis se empregan este tipo de ferramentas, e tamén así o está facendo todo o colectivo de mestres e mestras, todo o colectivo de docente, de infantil, primaria, secundaria e do ámbito universitario. E aí queremos fornecer de contidos que valgan para estudar, para coñecer e para reflexionar sobre a vida de Carballo Calero e para estudar.